que sei, Cambados, Barrantes, en xeral o Val do Salnés, o nivel cultural é moi baixo, que tamén ten o seu encanto, non pensedes que vos, con serdes a Atenas Galaica, vos vai moito mellor, porque o que se gana por un lado perdese por outro, é unha lei psíquica. Quero agradecerlle á Vicerreitoría Cultural da Universidade de Ourense, que xa penso que hai que reivindicar dunha vez a Universidade de Ourense e deixar de ser dependente dunha provincia, quero dicir, dunha colonia de Ourense, non? Ese asentamento ourensano no Océano Atlántico que se chama Samil, que ten despois un barrio fabril que se chama Vigo, pois penso que debía ser ao contrario, non? Quero dicir, o primeiro sitio onde se falou latín foi aquí. Despois colonizastedes Vigo, e eu, cando atuo en Portugal, non falo así, digo Portugal, non digo Portugal, porque eu recoñezo que no noso idioma esta forma de ser Portugal é minoritaria. Entón, tendo a aproximarme, sempre sin tradicional, se sempre dixo Arrieiro, nunca dixo Almucreve, e sempre dixo Leira, e cando non me entenden, dixolles que vai mirar o seu dicionario, que está ali na Porto Editora, teñen a palabra Leira, e así aprenden. Como dixía un turista da Coruña un día en Lisboa, como un bocata de jamón, e dixía a moza, di presunto. No, que aprenda. E unha outra forma, atender ese teléfono. Atende. Pero si agora van preocuparse do outro lado, van dicir, ora Noemí organiza un acto, non me atende, debe estar correndo a cousa moi mal. Pois cando vou alá, aparte de ser Portugal, dixo dicir que son países mellor, teñen simpatía. Entón, estas son as primeiras claves que vos dou para que faledes galego en Portugal. Que podes dicir galego en Portugal e podes dicir dizer. E cando vou alá, explicolles que eu veño dun país descoñecido. Empezo a darlle dados, explicolles que se o mapa de Portugal ten a feitura do perfil dunha cara, e o esteiro do Río Douro é un ollo, e o Cascais e o Cabo Cruz de fora de Lisboa é un nariz, e Sagres é un queixo, pois, se esa cara tivese un boné na cabeza, pois eso sería Galicia. E despois continuo a darlles datos, digo que hai na Galicia un centro de peregrinación moito importante, que todos os portugueses do norte, quando teñen a oportunidade, van lá, quando teñen un día feriado, cheganse a Galicia, chamase el Corte Inglés. Pois há un segundo centro de peregrinación menos importante que se chama Santiago de Compostela. Depois, para completar de ideas, dígolles, o Deportivo da Coruña, Superdepor, esa equipa, ese chimi, está na Galicia. Esa cidade está na Galicia, onde xogou Pauleta. Depois digo, o Celta de Vigo tamén está na Galicia. Aí a metade do público fica triste, porque eles se lembran de un jogo Celta de Vigo 7, Benfica 1. Nós non nos lembramos, aos do Celta o único que nos interesa é saber se vamos baixar ou non. Non vivimos de glorias pasadas de cando os galegos Carpin e Mostoboi e Mansiño e toda aquela equipa histórica do Celta que foi unha equipa que estevo próximo a baixar a segunda división e gañar a Champions. Sería un caso histórico. Meteulle unha caldeirada de 7 chícharos a chícharo dice ervilla en Portugal. É dizer que utilizan o dialecto do sur da Galicia. Vos que dicir chícharo, ervilla ou guisantes en galego. Son os tres dialectos propios.